A primeira parada do presidente da Deputación acompañado polo alcalde de Dodro producíase nas instalacións de Fesba, empresa especializada na elaboración e comercialización de produtos da mar. A firma dispón actualmente de 2 plantas no municipio e emprega a máis de medio cento de persoas. A súa intención é seguir medrando coa ampliación dunha das fábricas, aínda que se atopa cun impedimento, a ausencia de chan industrial. Algo semellante lle acontece a peletería Ana Muñiz, que se verá obrigada a deslocalizar a produción ante a imposibilidade de ampliar as súas instalacións. Valentín González Formoso escoitou atentamente as demandas do alcalde e dos propios empresarios sobre a necesidade de habilitar chan empresarial para evitar a perda de empresas nun concello eminentemente rural, pero cun emprazamento estratégico para desenvolver novas industrias. Escoitar ao titular de unha instalación que ten 60 anos de historia, pois apesadumbrado de que non se quere marchar deste concello, pero claro, que está tendo un sobrecoste enorme por ter a instalación dispersadas, porque necesita un crecemento urxente, onde reubicar as instalacións e as dificultades que ten para poder lograrlo. Eu creo que iso é darle unha oportunidade de futuro a Dodro. Se hai traballo nun entorno rural, a xente se queda nun entorno rural. Ainda que despois teñamos que complementar con servicios, comunicacións, etc. Pero en cualquier caso, a xente tende a vivir onde ten o posto de traballo. O alcalde aproveitou a presenza do presidente da Deputación para trasladarlle tamén 2 proxectos de construción de sendas peonís en estradas de titularidade provincial. É un proxecto moi ambicioso, un tramo bastante grande, que cruza prácticamente o concello desde a Nacional 500, desde a antigua Nacional 525, que se chamaba, á nova autovía do Barbanza. E entón hai precisamente unha carretera provincial que une as dúas vías e tiñamos pensado que esta senda sería moi útil, porque además une núcleos moi importantes de toda a parroquia de Laíño. E a outra é curiosa, é unha carretera provincial tamén, pero esta carretera provincial quedou un pouco esquecida porque hai moitos anos que non ten moi uso, e nós propoñemos aquí unha reparación e despois que nos faríamos cargo nós da carretera provincial. González Formoso comprometeuse a estudalas e habilitar partida orzamentaria para executar alo menos unha delas.